Boa tarde a todas e a todos e benvidas a estas xornadas Eloi Luís André. Bueno, quero comezar agradecendo a vosa presenza aquí, porque sen persoas de espírito inquedo da cultura, todo, non só estas xornadas, refírome a todo, carecería de sentido, non? Corresponder tamén ao Consello da Cultura Galega, representado hoxe aquí por Cecilia Pereira Pardo, coordinadora da sección de pensamento e académica da Real Academia Galega, por salvagardar e promocionar os valores culturais do pobo galego, asumindo unha trascendente responsabilidade respecto ao papel da cultura no futuro de Galiza. Comezamos aquí estas xornadas que se van a desenvolver ao longo do mes de outubro, cada xoves, para chegarnos ben pretiño á figura de Eloi Luís André, e facémolo hoxe da man de Xosé Ramón García Soto. Moi benvido e moitas grazas tamén por acompañarnos e, sobre todo, moitos parabéns, porque Xosé Ramón nace na Coruña tal día como hoxe de algún ano, non? Hoxe, en vez de agasallarte a ti, vas nos agasallar ti a nós, pero, bueno, moi contentas de que pases con nós o teu aniversario, non? Como decimos, nace na Coruña, ele estudou Psicoloxía na Universidade de Santiago, centrándose en dous temas: a clínica dos problemas mentais e o interese pola linguaxe. Este interese levouno a especializarse en Psicoloxía da Linguaxe en Salamanca e, posteriormente, a realizar a tese doutoral sobre o desenvolvemento da linguaxe en nenos e nenas galegofalantes. Gracias, Raquel. Para obter material para a súa tese, el visitou escolas rurais tanto de Coruña como de Lugo, se non me equivoco, e foi estudando aos cativos e a súa relación coa linguaxe, como el comeza a procurar materias en archivos, en conversacións con persoas máis maiores, así como achegándose a obras que xa quizás estaban un poquinho máis esquecidas, e foi así un pouco como deste proceso xurdiron sucesivos traballos que o levaron a dar coa figura de Eloi Luís André. E así se coñeceron, aunque non fose en persoa, coñeceronse así, e como vemos, despois un poquinho deste percorrido de Xosé Ramón, pois leva vencellado a figura de Eloi Luís André dende aí xa moito tempo. E, ademais, non só a figura de Eloi Luís André, senón tamén a esta nosa biblioteca, porque, de feito, cando se formalizou a cesión do arquivo histórico de Eloi Luís André, en xullo do ano 20, por parte dos seus netos, que foron os que fixeron esta doazón, Úrsula Luís André e Carlos Tibó, esta entidade contou coa inestimable colaboración deste investigador galego, e que, xa que Xosé Ramón foi un dos profesionais a destacar que participaron nos traballos de catalogación. A día de hoxe continúa sendo facultativo psicólogo especialista en Psicoloxía Clínica do equipo de saúde mental infanto-xuvenil de Burgos, e conserva intacta a súa paixón e amor por Eloi Luís André, así como un profundo coñecemento desta figura. É un pouco inevitable, penso, aínda que non sempre foi unha figura moi simpática, como comentaches nalgúna conferencia, eu penso que é inevitable sentir esta devoción por a figura de Eloi Luís André. Ele é natural de Mourazos e criado en Vilar de Bos. É un persoaxe genial, eu creo que extraordinario, como a poucos, que se formou en tantas áreas do coñecemento que se fai casi imposible enmarcalo nunha específica, con todo o bo e malo que trae eso, como despois veremos que é moi difícil estudialo a él e todo o seu traballo. E isto sí que o vou a ler, porque se xa me resultaba, xa tiña que ler, no teu caso, Xosé Ramón, no caso de Eloi Luís André, é imposible memorizalo todo, porque estamos ante un enciclopedista. Ele foi catedrático de Psicoloxía, Lóxica, Ética e Rudimentos do Dereito, pero tamén doutor en Filosofía e Letras, Psicoloxía, licenciado en Dereito, escritor, correspondente, articulista e traductor, ademais de sociólogo político, economista, un excelente orador, europeísta e xermanófilo convencido, liberal, republicano, federalista e intelectual galeguista. Con toda esta bagaxe de coñecemento, facíase casi imposible que non poidéramos facer outra cousa máis que rendirlle homenaxe e recordar a figura de Eloi Luís André sempre que podemos. Ademais, é unha persoa casi inclasificable,
É verdade que sí que foi, sin duda, e podemos decilo sen medo a equivocarnos, un dos grandes eruditos que deu esta nosa comarca, non? Non me quero estender máis, porque todos, eu tamén, estamos ansiosas para chegarnos á figura de Eloi Luís André neste fermoso percorrido da man de Xosé Ramón García Soto, e deixo-vos co a nosa convidada tamén é que posibilita o Consello da Cultura Galega estas xornadas, esta colaboración, agradecer a súa presencia aquí, así que Cecilia, moitísimas grazas, moitas grazas a todos, espero que disfrutemos e que nos enamoremos un chisquiño máis se cabe da figura de Eloi Luís André. Moitas grazas. Pois boa tarde e moitas grazas por esta nutrida asistencia. A verdade é que dá gusto ver unha sala como esta así, con tanta xente. A min gustame moito cantar, pero non son Cecilia e xa fixen un esforzo son Celia, pero non pasa nada, pero relaciono porque xa estaba tentada de cantar os parabéns a Xosé Ramón, porque a min en canto me poñen un micrófono diante o de cantar é algo que me emociona e me conmociona, pero por respeto a vos non o vou facer e ao propio Xosé Ramón. Dito iso, pois estou encantada de estar aquí en representación do Consello da Cultura Galega e pois para inaugurar esta primeira xornada destes 5 xoves que imos ter a continuación e ademais nesa grata compañía desa exposición que se pode ver aquí na biblioteca. Esta é unha iniciativa que xurde da sección de pensamento do Consello da Cultura Galega, en que xa había anos que queríamos facer algo arredor da figura de Eloi Luís André e que, pois, por fin hoxe temos a satisfacción de ver que comeza a dar eses froitos, non? Con esta primeira charla a cargo de Xosé Ramón García Soto e na compañía desa excelente exposición arredor da vida e obra do propio Eloi Luís André. E digo con total honestidade porque a parte do discurso que poda ter unha exposición, para min xa, igual como persoa que pasa da cincuentena, resulta relevante que se poda ler ben. E esta lese de maravilla e creo que iso é moi importante xunto coas imaxes para transmitir contidos, porque ao final é o obxectivo de calquera forma de comunicación e unha exposición entendo que tamén o é, non? E hoxe me toca tamén representar o Consello aquí como membro do plenario e tamén destacar que nos encanta no Consello facer actividades en colaboración con outros organismos, institucións de todo tipo. Neste caso, pois foi un placer traballar coa xente do Concello de Verín, grazas a Samantha e a Vicente, por extensión e en representación, porque moitas veces, aínda que pareza evidente, despois as cousas na práctica non adoitan funcionar moitas veces así, pero dunha forma conxunta da man, colaborando, podese chegar normalmente máis lonxe ou facer máis cousas ou máis ambiciosas do que ás veces é posible por parte dun único organismo. E ten que ver tamén cunha política decidida, cunha vontade clara que ten o Consello da Cultura Galega tamén, e é de sair do Pazo de Raxoi, non só porque se coñeza fora, porque ao final a cultura galega non é Compostela, non é só as cidades, non é só a P9, é tamén todo o que está no interior, e neste caso facer cousas en outros lugares. Hoxe aquí en Verín é un fin deliberado que ademais neste caso criamos que tiña toda a xustificación dado ese vínculo esencial de Luís André con Vilar de Bos e con esta comarca que de alguma maneira tamén queríamos que repercutira aquí dunha forma máis clara. E moitas grazas a todas as persoas que van a participar como ponentes nestas 5 charlas, os 5 xoves de outubro, neste mesmo espazo e á mesma hora, comezando por Xosé Ramón García Soto. Teño un magnífico amigo que di que o día do propio aniversario debería ser día libre para esa persoa e que polo menos unha
que decida, e neste caso non lle damos asueto a Xosé Ramón, sino que o vamos a exprimir aquí duramente e o poñemos a traballar. Así que non sei se darche as grazas ou pedirche disculpas. En todo caso, quedamos na súa compañía, que é o protagonista de hoxe, para falarnos desa figura tan importante e, por outro lado, que eu creo que tampouco coñecida e recoñecida por un público xeral como Eloi Luís André, que creo que, por outra parte, é unha característica que comparte con todos os heterodoxos que no mundo foron e no mundo son, e que é unha mágoa, pero que nos, na medida das nosas posibilidades, queremos tratar de reverter, e por eso facemos unha actividade como a de hoxe. Grazas. Boas tardes e moitas grazas pola oportunidade de estar aquí nun día efectivamente bastante sinalado, pero para min estar aquí é un regalo, teño que dicilo, porque levo moitísimos anos con Eloi Luís André, a quen coñecín cando estaba preparando a tese do doutoramento, efectivamente, e de quen tive a oportunidade de falar precisamente co primeiro presidente do Consello da Cultura, que era Fernando Filgueira Valverde, don Xosé Fernando Filgueira Valverde. Falei con el, falei con outros galeguistas históricos como Xenaro Mariñas del Valle, con membros da Academia Galega, e así comenzou aquel camiño que é un placer que chegue hoxe aquí, precisamente o día do meu cumpleanos. Entón, vou ver se consigo resumir ben un pouco por que penso eu que Eloi é unha figura digna dun recoñecemento que aínda non lle chegou. Na presentación, o que escoitamos sobre el é que fixo moitísimas cousas diferentes. É certo, iso é unha complexidade tal que o máis difícil é poñer orde e ver de que maneira estaba eso unido na súa cabeza. E estaba unido, non era simplemente unha persona que fixera un día unha cousa, outro día outra, non. Todo estaba perfectamente organizado nun esquema mental no que a base, que isto é o máis sorprendente, era un modo de entender a psicoloxía igual o que temos hoxe en día. Isto é unha sorpresa grande da que non se pode dar conta facilmente a alguén que non sexa psicólogo, como é o meu caso. Cando lín a Eloi, a miña sorpresa foi que había dúas ideas que entendía exactamente igual que as entendo eu. A primeira era o modo de analizar os problemas da sociedade basándose nas ideas da psicoloxía. A psicoloxía o que interpreta é como son os feitos da vida das persoas, como son os seus pensamentos, cales son as súas emocións e como se relaciona iso. Eloi facía isto, tal cual. E a segunda parte propia da psicoloxía é como favorecer o progreso das persoas, a millora do benestar. E Eloi tamén tiña esa idea clarísima. Entón, isto é unha cousa moi sorprendente, porque na época naquel formou este tipo de ideario, a psicoloxía non existía en España, estaba creándose en Alemania e en Estados Unidos, e non tiña, en principio, sitio donde formarse desta maneira. Como o fixo? Si leemos os libros, as biografías que hai sobre el, a parte do desorden, o que vemos é que se lle atribúe todo a que foi alumno do pai da psicoloxía moderna, Wilhelm Wundt, alemán, pero non é certo. As ideas psicolóxicas de Eloi son anteriores ao tempo en que foi alumno de Wundt. Todo isto é un pequeno jaleo que non se pode entender se non contamos a súa vida cun pouquiño de orden, despois o seu pensamento, despois a súa sensibilidade personal, que iso é o que vou tentar facer. Entón, vou dividir a vida del nunha serie de etapas e a ver o que quedou de cada unha nese proceso de formación do pensamento psicolóxico. El naceu en Vilar de Bos no ano 1878 e pasou ali a nenez, despois estudiou na escola de Vilar de Bos, naceu en Mourazos, perdón, pero pasou a infancia en Vilar de Bos e despois estudiou nos escolapios de Celanova e no Instituto de Ourense. Nesos 17 anos, o que quedou nel foi o mundo de Vilar de Bos. É un mundo do que non temos moitas noticias
directas da súa infancia, pero que aparece en todos os seus proxectos. Por exemplo, ele escribiu poesía. Unha parte grande da súa poesía fala do entorno de Vilar de Bos e outra fala de Ourense en xeral. El admiraba fondamente a Curros Enríquez, outro ourensano. E, sobre todo, el tivo como profesor no Instituto de Ourense a un señor pouco coñecido, Juan Sieiro, que era un home claramente liberal, católico, reformista, tolerante, conciliador, era un bo profesor. E foi o que lle deu a idea de psicoloxía inicial. Isto foi o que lle quedou entón dos primeiros 17 anos de vida. O entorno de Vilar de Bos, do que saiu non só a paisaxe, tamén a pobreza do entorno que está na orixen dos seus traballos sobre economía, as tradicións que están na base dos seus estudios de tipo social, o idioma galego que está na base do que foi un dos seus grandes méritos, que foi estudiar por primeira vez na historia o galego nun laboratorio. Estudiouno en Alemania, é o primeiro traballo científico experimental sobre a nosa lingua. Quedoulle tamén do tempo de Vilar de Bos o problema do isolamento, que é o que está na base dos seus estudios sobre os transportes e o ferrocarril. En fin, a realidade da súa infancia foi o motor directo das súas reflexións. Ben, nunca esqueceu que era un rapaz do mundo rural. Isto é unha cousa importante porque nos dá unha primeira nota sobre o personaxe. Era unha persoa fiel totalmente ao seu mundo e fiel á súa orixe. Con 17 anos marcha a Salamanca porque quere estudar filosofía. E chega ali cunha beca dun colexio religioso. Isto é importante porque isto non aparece nas biografías de Eloi. Aparece en algún sitio que ele era católico, que era ferventemente católico, pero deixese de paso e non se ve que consecuencias tivo na súa formación. E el, cando chegou ali a Salamanca, como becario dun colexio maior religioso, integrouse nas asociacións de estudantes católicos. Había en concreto unha organización que era a Academia de Santo Tomás de Aquino, que dirixía o bispo de Salamanca, que organizaba todo tipo de actividades culturales. Eloi implicouse en todas elas. Participaba nos debates, escribía poemas. Era un personaxe totalmente destacado na prensa católica de Salamanca. As referencias a él son incontables. Ben, esa é unha das súas fontes de formación en Salamanca. Teño que dicir que a Academia era dúas cousas. Por un lado, era un foro de debate que tiña a función de recuperar o pensamento cristiano no mundo da ciencia, pero, por outra parte, era un lugar de formación de cadros de élite. Eloi foi visto como un posible líder da xuventude católica española. Isto o conta Ramón Otero Pedrallo. Entón, claro, Ramón Otero Pedrallo tiña moitos motivos para saber se iso era verdade ou non. Primeiro, porque el tamén era un home cunha fe religiosa sólida, e segundo, porque coñeceu moi de cerca a Eloi. Ben, esta é unha das primeiras cousas que temos que destacar de Salamanca. A segunda foi a decepción completa coa Universidade Salmantina. El tiña unha idea da filosofía como psicoloxía científica, que era a que lle deu Sieiro en Ourense, e en Salamanca o que encontrou foi unha formación en cultura clásica, latín, grego, hebreo, historia da literatura, ningunha asignatura de filosofía. Foi unha decepción, e lo conta con toda claridade. Este é a orixe doutra das liñas de pensamento de Eloi. Necesitamos reformar a educación. E a terceira fonte de formación en Salamanca ten un nome, que é Miguel de Unamuno. Miguel de Unamuno foi profesor de grego de Eloi e fixéronse amigos. Unamuno, naquela época, estaba estudiando o marxismo, estaba metido en política, estaba nunha das súas fases radicales. Tivo todo tipo de fases, e isto influiu bastante en Eloi, non no sentido de a herencia do marxismo, sino en que lle deu unha idea que era que a economía tiña unha función fundamental para analizar os problemas sociais. Isto venlle de
de Unamuno. É a orixen de todos os artigos de economía que el fixo posteriormente, ou está na orixe. Outro punto importante para entender a influencia de Unamuno era que Unamuno estaba centrado en analizar a decadencia de España, que é outro dos grandes temas de Eloi. Eso pasoulle directamente como herencia. E o último era a psicología experimental. Unamuno, a primeira cátedra que fixo, a primeira oposición fixo, creo que 8, foi a unha cátedra de psicología na que suspendeu. Pero quedoulle bastante ben grabado todo o esquema da psicoloxía e debeu ser unha fonte de ideas para Eloi. Non foi a orixe das súas ideas, porque as ideas de Unamuno, isto é curioso, pero veremos despois, son moito máis primitivas nese aspecto que as de Eloi. Ben, estos son entón as tres fontes de formación de Eloi en Salamanca. Hai dúas cousas que me gustaría sinalar. A primeira era que el tivo que moverse entre dous bandos complicados. Por un lado estaba o entorno católico do obispo Tomás Cámara e por outro lado estaba Unamuno. Unamuno era enemigo declarado de Tomás Cámara e Tomás Cámara era enemigo declarado de Unamuno. Entón el tivo que estar nunha situación peculiar, debía ser moi fascinante en aquel sitio tan pequeno como era Salamanca. Hai que pensar que en Salamanca había 800 estudiantes. Hoxe hai 27.000, pero aquilo era unha cousa moi pequena. Ser amigo do enemigo do seu obispo, que era o líder da asociación na que el se movía, debeu ser complicado. E isto é moi interesante porque nos dá tamén unha idea do carácter de Eloi. Eloi era conciliador, buscaba sempre un punto de encontro dos pensamentos opostos. É importante. Hai unha última nota que despois recuperaremos, que é un feito histórico. Nos anos en que Eloi estaba en Salamanca, desenvolveuse a Guerra de Cuba, a guerra que levou ao desastre de 1898 e que foi vivida pola sociedade española cun enorme patriotismo e unha terrible decepción cando España foi aniquilada en cuestión de horas. Ben, isto volveremos despois porque é a orixe de grande parte do pensamento de Eloi, o que pasou en Santiago de Cuba. Pasamos así á terceira etapa da vida. Licenciase en Salamanca, marcha a Madrid a facer o doutoramento e cando está ali, Unamuno lle di que se lle interesa a psicoloxía que vaya a falar con dous persoeiros da Institución Libre de Enseñanza. Vai falar con eles, non sabemos o que pasa e prodúcese o efecto contrario do esperado. O que iba a ser unha axuda foi enemistade desde o primeiro momento. Non o coñecemos ben. Ben, o caso é que non funcionou. Quedou solo no estudio da psicoloxía. O segundo punto foi o doutoramento. O doutoramento fixo brillantemente e entón a Universidade de Salamanca deulle unha bolsa para ir a estudiar a Europa, donde quixera el, durante un ano. El non sabía ben onde ir, entón preguntoulle a Unamuno e Unamuno díxolle que non debía ir a Francia, que eso nin se lle ocurrira, tampouco a Inglaterra, tampouco a Alemania, polo esforzo do idioma, que podía ir a Bélxica, a Bruselas ou a Suiza, ou tamén podía ir a Italia. Que fixo Eloi? Pois casi o contrario do que lle dixo Unamuno, que é moi sorprendente. Foi a Bélxica, pero foi a Universidade Católica de Louvain, que era o centro do tomismo mundial nese momento. Desto Unamuno non lle falara, e despois foi a París. Ese viaxe foi unha revelación. Por unha parte, o país, Bélxica, impresionouno moitísimo pola organización, polos transportes. Entón comezou a escribir artigos para diarios. Enviou un artigo a un periódico de Salamanca, o Lábaro, no que fala da cidade de Louvain e destaca dúas cousas. Destaca, por un lado, o papel da universidade e o bon funcionamento da universidade e, por outro, os transportes que permiten que os alumnos podan volver o fin de semana á súa casa. Claro, el non podía. De Vilardevós a Salamanca, que hai 200 kilómetros, tardaba entre 12 e 15 horas cando todo iba ben. Entón, de repente, ver que 200 kilómetros en Bélxica se facían en 3 horas foi unha auténtica revelación. Ese é o punto inicial das reflexións sobre o ferrocarril. Ben, aparte deso, ali sí que descubriu realmente a psicoloxía. Tivo de profesor en Louvain o cardenal Mercier, o grande intelectual do catolicismo de primeiros de século.
a Maurice de Woolf, que era historiador, Armand Thierry, que era un alumno de Wundt e que creara un pequeno laboratorio de psicoloxía experimental, que foi o punto onde el dixo: eu quero estudar psicoloxía experimental. Quen é o que sabe máis? Wundt, en Alemania. Pois ali quero ir eu. Ademais, tivo a Simone de Ploix, que era catedrático de Economía Social, o outro eixo do seu pensamento, e despois, cando marchou a París, estuvo con Ribot, un dos fundadores da psicoloxía francesa, estivo tamén con Alfred Binet, que foi o creador dos test de intelixencia, e escoitou tamén a Gabriel Tarde, un sociólogo. En poucos meses coñecera a 4 grandes psicólogos de fama internacional. Non debeu aprender moito, por certo, porque el conta que non estaba preparado para aprender, que perdeu a maior parte do tempo, pero sí que lle quedou a idea de que el quería volver a formarse aí. E así comeza a seguinte etapa, que é nos anos en Madrid, durante 5 anos, que está preparando oposicións e pasa a autoformarse como psicólogo. Entón lee toda a psicoloxía que cae nas súas mans e faino cun método curioso. El collía un tema que lle interesaba, por exemplo, o arte. Lía varios traballos, despois se facía unhas preguntas, redactaba un artículo e traducía parte do que leía. Isto fixo unha vez tras outra e acabou leendo todo canto había de interés en psicoloxía. Formouse pola súa propia conta. Hai aí un grupo de artigos especialmente interesantes, que son os artigos que el subtitula de psicoloxía política, cos que despois formou un libro totalmente original na España do seu tempo. Tamén nese tempo estudou inglés e alemán, que perfeccionaba facendo traducións. Era un traballador incansable. Aparte deso, integrouse na vida social de Madrid, participou na creación do Centro Galego, da que foi ademais vocal, estuvo en relación con Emilia Pardo Bazán, con Valle Inclán, estuvo no Ateneo de Madrid, onde tamén dirixiu unha das seccións, e fixos habitual nas publicacións culturais máis prestixiosas que había en Madrid entón, a España Moderna, a Revista Contemporánea, e comeza, por outra parte, unha actividade tamén rechamante. Era o redactor principal do revista O Economista Hispanoamericano, que era unha revista mensual. En 3 anos publicou 120 artigos nesa revista, nos que fala de todo tipo de problemas. Como o facía? Que sabía el de economía? Porque esta é a pregunta. Bueno, pois era o mesmo método que coa psicoloxía. Lía libros e revistas de todo tipo, devoraba unha velocidade asombrosa en inglés, francés, alemán, italiano, e español tamén, e despois, con eso, analizaba a actualidade. Esta actividade tivo unhas consecuencias grandes porque deulle voz diante dos políticos. Co paso do tempo, o goberno español encargoulle un estudio para reformar o Ministerio de Economía, que entón se chamaba de Fomento. Anos máis tarde, o goberno español encargoulle tamén unha memoria para reformar o sistema de educación secundaria, os institutos. Entón, tivo unhas consecuencias importantes. Que pasa? Pasa que o proceso de formación en psicoloxía corre paralelo a un proceso de análise de problemas sociais desde o punto de vista económico. Así foi como el acabou relacionando as dúas cousas. Ben, e chegamos á sexta etapa, a final, que é en Ourense. Aproba as oposicións de catedrático de instituto e ven para Ourense. E cando chega aquí, continúa facendo o que el facía, escribía en todos os periódicos que podáis imaginar. Eu encontrei artigos del na Voz de Galicia, no Norte de Galicia, El Miño, Gaceta de Galicia, Diario de Pontevedra, Correo de Lugo, Pensamento de Galicia, non paraba de escribir. E ademais, en Ourense, tivo un cambio intelectual grande. El, no mundo anterior no que se movera, había unha clara antipatía polo regionalismo. El estivo con Unamuno, que pasou por todo tipo de etapas en ese aspecto, pero despois en Madrid estaba con Sánchez Moguel, que era un home cultísimo, pero era o protagonista dunhas maiores polémicas contra o regionalismo, Emilia Pardo Bazán, que tamén
en fin, tiña un punto de vista claramente oposto a todo tipo de pensamento regionalista e, sobre todo, eran todos opostos ao uso do galego. Que pasou? Que el, mentre estivo con eles, pois falou o que falaban todos, pero cando chegou a Ourense, o problema do caciquismo, o problema da marxinación de Galicia, fíxose totalmente evidente para el. Entón, cambiou de pensamento nese aspecto e elaborou o seu pensamento desde un punto de vista liberal, federalista, progresista, máis próximo ao pensamento, diríamos hoxe, de esquerdas, pero sempre desde unha perspectiva liberal. E a última cousa propia desta etapa de Ourense é a integración na vida da cidade. Aí meteuse en todo, que era o que el facía, había un problema e metíase inmediatamente. Fixo todo tipo de cousas, viaxou cos alumnos por toda Galicia, despois levounos ao Porto, foi un dos promotores da creación dos Boy Scouts, o sea, era un home que non, a pesar das súas aspiracións en Madrid, non desdeñaba o seu papel en provincias, todo o contrario, metíase no problema que había. Isto tamén é outro dos aspectos da súa personalidade que explican ese mare magnum de artigos sobre temas diversos. Ben, finalmente, o seu proxecto de volver ao estranxeiro para formarse continuou avanzando, empezou a pedir becas para ir ao estranxeiro e, sobre todo, a definir que quería facer indo ao estranxeiro. El necesitaba dúas cousas. Por unha parte, aprender psicología ben, que era o que el quería. E para iso quería ir a Alemania con Bund. Pero, ademais, había algo que cada vez tiña máis importancia no seu pensamento, que era como conseguir un sistema educativo que funcionara. Porque el vía que o problema grande de España era o sistema educativo. O sistema educativo que promovía a confrontación, que estaba en mans privadas fundamentalmente, e que podía, dicía el, acabar provocando unha nova guerra civil. Iso o escribe en 1916 e pouco despois, efectivamente, chegou a nova guerra civil como el temía. Entón, este era o segundo obxectivo del, salir fora de España e estudiar como funcionaba o sistema educativo que permitía que os países foran cada vez máis ricos, que os cidadáns estivesen contentos co que tiñen. Iso eran as dúas cousas que el quería facer en Alemania. Foi definindo os seus obxectivos, pero, sobre todo, foi reflexionando sobre todos esos aspectos e foi deixando innumerables artigos nos que vai quedando plasmado o seu pensamento. Ben, finalmente concedéronlle 12 meses para estudiar en Alemania e foi cando estuvo como alumno de Bund. A realidade é que foi un camiño tremendamente longo, porque el tiña 33 anos cando chegou a Alemania. Non era unha persona nova, pero, en cambio, era unha persona que levaba un pensamento tan claro e unha formación psicolóxica tan boa que, cando rematou o ano, Bund propúsolle quedar outro ano ali con el. Isto non era tan simple. Prácticamente todas as figuras grandes da Fundación da Psicoloxía en Estados Unidos e en toda Europa pasaron polo laboratorio de Bund. Eloi tamén. E non era simple. Era un rapaz pasar a infancia en Vilar de Vós, formarse no Instituto de Ourense, recibir unha formación de cultura clásica. O resto era mérito propio. Ben, vamos ver entón agora, que coñecemos un pouco a trayectoria vital, unhas ideas sobre o seu pensamento. Xa dixen que era a persona que os problemas nacían do que tiña diante. Era un pensador pragmático. Comentei antes que a sorpresa que el tivo con Bélxica cando estaba en Lovén e como as cousas das que fala conectaban con os problemas que lle afectaban a él en España. Ali en Bélxica viu outra universidade e viu unha rede de transportes. Todo isto se convertiron ao longo dos anos nun elemento de reflexión permanente, dúas liñas de pensamento que se convertiron nun montón de escritos. Ben, este nos mostra como el o que facía era implicarse na situación e despois, cando definía un interés, xa non o soltaba, continuaba toda a vida con el. Iso é digamos, un elemento que explica a diversidade enorme de
de temas, pero sobre todo que os temas reaparecen periódicamente durante toda a súa vida. Ben, esa mentalidade pragmática foi desenvolvéndose sobre os problemas que había aquí en España. Falei antes da Guerra de Independencia de Cuba. Iso foi o momento de definición personal del. Que pasou? Pois sucedeu o seguinte, é unha historia curiosa. Inicialmente a guerra non lle interesaba a naide. Había poucas noticias na prensa, pero a medida que avanzaba, España entera reaccionou con un patriotismo efervescente. E entón a clase política chegou a unha serie de acordos e os periódicos de Madrid, que eran os que se reproducían en toda España, puxéronse de acordo nunha liña editorial e comenzaron a contar cousas que non se correspondían coa realidade. Contouse que tiñamos moitas máis forzas navales cos americanos, a nosa superioridade de todo o tipo, e chamaban á guerra continuamente, e no medio daquela febre de patriotismo, daquela bola de mentiras, de confusión, que sucedeu? Nada, que entrou Estados Unidos en guerra e chegou o desengano inmediatamente. Para Eloi foi unha decepción, nin a universidade, nin nada lle preparara para o que estaba pasando. Pero foi máis alá e pensou, isto non é unha excepción. O problema de España é que España vive gobernada por unha serie de persoas que difunden información falsa continuamente, o que el chama mentira política, mentira económica, mentira social, e iso fai que os cidadáns vivan sin unha información válida para moverse no mundo. O cidadán enganado o que fai é actuar dun modo erróneo. Parece unha obra de teatro colectiva, dicía el. E claro, que significa eso? Hai uns guións que se transmiten a través da educación, dos medios de comunicación, da corrupción das institucións e do mal exemplo. Con eso, o cidadán construe unha idea equivocada da situación, actúa de modo equivocado, iso afecta as súas emocións e a súa capacidade para contribuir realmente coas súas posibilidades. Iso é o que chama el o histrionismo español. A vida española era unha obra de teatro. Isto pode parecer exagerado, pero creo que non o é. A ocultación e, sobre todo, a presentación selectiva de información para ter ao cidadán mirando para ali cando a obra realmente está ali é unha práctica que todos coñecemos. Ben, esta idea era totalmente original no seu momento, por un motivo. Os que estaban analizando a crise de España, como Unamuno, como Ganivet, o que facían era dicir que a crise de España era consecuencia da alma dos españoles. E a alma dos españoles, dicían eles, estaba formada polo paisaxe e o clima. Isto é o que contaba Unamuno. Isto é o que contaba Ganivet. Unamuno dicía que o problema de España era que o espírito de Castilla impuxérase sobre toda España o espírito de Castilla, un espírito sin posibilidades de matices, porque estaba formado sobre un clima extremo de grandes contrastes e sobre un paisaxe uniforme. Entón, eso se convertía nunha mentalidade igual que o paisaxe. Claro, isto non ten nada que ver coa psicoloxía, isto é unha idea moi boa para falar tomando unhas tazas, pero non é unha idea apropiada para nada. Ganivet dicía o mismo. Hai máis escritores sobre este tema. Que dicía Eloi? Pois para entender como razonaba, podemos ver como era, por exemplo, a mentira económica. A mentira económica, el dicía que era a máis complicada de todas, porque a poboación non a percibía. Comenzaba na educación e comenzaba inhibindo a inquietude dos nenos. Era o primeiro dos pasos. Os nenos hai que disciplinalos, pero claro, a inhibición da inquietude, dicía el, afoga a creatividade e a iniciativa, que son dúas características fundamentales para a economía do século XX, e produce adultos pasivos, preguiceiros e pouco previsores. Isto é unha explicación psicolóxica. Non é que ver pedras me convirta a mí nunha pedra, é que se non me deixan expresarme libremente, pasarei a ser toda a vida un suxeito pasivo que non contribúe. Era unha idea boa. Despois, na educación, había outro problema. Se transmitía
valores considerados propios da sociedade española, propios da alma española, digamos, como a sobriedade e o conformismo. Elo di, isto non sirve para nada. As persoas non deben ser máis sobrias do razonable. Teñen dereito a disfrutar dos beneficios do seu esforzo e ten dereito a disfrutar da vida. Non podemos dicir que esteamos aquí para chorar toda a vida, porque uns non paran de chorar e outros o pasan bárbaro. Dicía el, isto non é un valor real. Necesitamos que a educación transmita valores que permitan que o neno vaya crecendo e sendo un bon cidadán, preparado para participar na realidade. E por último, dicía el, a escola non proporciona aprendizaxe técnica, de modo que temos finalmente rapaces que non saben que facer, que non teñen idea sobre a súa vocación porque non saben en que consisten as profesións. Isto explica magníficamente. Está un lendo e di, isto escribiu no ano 1903, 1904, 1905 e 1906. É fantástico. O resultado final, di el, é un cidadán con mal coñecemento da realidade, que actúa con predominio das emocións, baixa moralidade, escasa capacidade para ser solidario e tolerante, pouco preparado para adaptarse a situacións cambiantes, para gozar dos froitos do esforzo personal e participar nun proxecto colectivo. Así é como analizamos os psicólogos o que lle pasa a xente. Exactamente tal cual. O mal funcionamento produce personas que non funcionan ben, a mala educación non funciona. É fantástico lerlo. É un análise, por tanto, que se pode ler hoxe en día. Está no seu libro O histrionismo español. Léese perfectamente. Hai un problema no histrionismo español que eu creo que lle debo advertilo, debe yo a Unamuno. A parte da boa influencia intelectual, hai outra cousa que lle quedou de Unamuno, escribir o estilo provocativo. Unamuno era provocativo, provocador, e o podía facer porque despois sabía bandearse ben. Eloi, o primeiro libro, ten un estilo un pouco amargo e provocador que lle ven de Unamuno. O seguinte, que se chama Ética Española, é moito millor literariamente, que é onde está a segunda parte do seu pensamento, que é a teoría do cambio personal. A teoría do cambio personal de Eloi está formulada de tal modo que cando alguén que se dedica á profesión que eu teño o lee, di, pero efectivamente isto é o que eu fago na consulta continuamente, que é escoitar unha persona que me conta o que fai, o que sente, o que pensa, e entón propóñelle que faga algo que o leve a un lugar millor. Como chegou el a isto? Como de costumbre polo seu camiño. El tivo moitos problemas de relación porque, por unha parte, era un pensador pragmático, isto é, o que lle importaban os problemas, e cando comenzaba con non o deixaba nunca. Entón, se o problema o levaba a conclusións que non estaban previstas, el aceptaba todo e seguía adiante. Nunha España polarizada, como a que era a de primeiros do século XX, iso era un camiño fatal. Había dous grandes grupos, os reaccionarios, como lles chama el, que eran os tradicionalistas, e os radicais, que eran os renovadores. El dicía, este pensamento polar non sirve, porque non podo ter un esquema que me diga onde teño que parar. Cando temos que resolver un problema hai que chegar ao fin. Entón, acabou tendo problemas cos dous, cos radicais e cos conservadores. Cos radicais, xa o contei antes, foi o problema coa institución libre de enseñanza. E cos católicos do seu entorno de orixen de Salamanca foi por outro motivo. O primeiro foi pola guerra entre o obispo de Salamanca e Unamuno. Eso foi no ano 1903 e Eloi escribiu públicamente en defensa de Unamuno que era unha cousa complicada. Pero eso, bueno, podía pasar. O segundo foron as ideas do libro O histrionismo español. Que pasaba? Pasaba que, cando el analizaba o problema da convivencia en España, non podía deixar de lado o papel da Igrexa, clarísimo na historia de España. E entón, no libro encontramos unhas ideas que eran unha bomba. Por exemplo,
a orixe da decadencia de España foi a asociación da coroa co clero e o exército. O clero asumiu o papel de axente da oligarquía, encargouse de manter a moral e as conciencias ignorantes. En España, o resultado foi unha conciencia religiosa supersticiosa, intolerante, fanática, inimiga do progreso e sen fins humanos e sociais. Consideraba inaceptable o gasto do Estado en obligacións eclesiásticas. Ademais, isto, curiosamente, dábase nun home que era profundamente religioso, porque el sí veía as posibilidades que tería a Iglesia cun cambio de rumo e cun clero progresista, un clero, digamos, di el, ilustrado, democrático e activo. Pero a realidade era outra. Entendeu o papel negativo que xogara a Igrexa española e o dixo con toda claridade. Ben, isto era difícil que pasara desapercibido, pero todavía non foi o punto complicado. O punto complicado foi cando el pronunciouse públicamente pola oficialidade do ensino secundario e o monopolio do Estado sobre os institutos. Isto sí que era unha cousa que lle aseguraba problemas con todos, porque tanto a Institución Libre de Enseñanza, que era un grupo privado, como a Igrexa dominaban o bacharelato en España. Era unha bomba e a partir de aí tivo problemas tamén, como digo, co grupo católico. E ele era consciente desa situación de soledade. Ele estaba solo e decidiu seguir adiante. Pero comenzou a analizar a súa propia situación. E ao lado tedes unha exposición que se chama Silencio, Soedade, Carácter. É o resume que el dá da súa idea do cambio personal. El di que para conseguir avanzar inicialmente necesitamos aprender de outros, é a fase de silencio. Despois necesitamos madurar. E unha vez que chegamos a conviccións firmes é cando temos o carácter necesario para actuar con proveito. A descripción que dá dese proceso está sobre todo no segundo libro, A ética española, que é de 1910. A idea central é a transformación personal a través do esforzo e o saber. E di el que eso millora as capacidades intelectuais, a precisión mental e a calidade moral da persoa. Novamente son ideas psicolóxicas como as do hoxe en día. Cal é o obxectivo fundamental do cidadán? Coñecer a verdade. Eso faise a través do estudio e da experiencia. A partir de aí, a intelixencia vai mellorando, o poder de representación, a precisión da mente, van aumentando co paso do tempo. Finalmente, a intelixencia coñece os seus propios límites e aparecen as virtudes de prudencia e humildade que son as que convirten o saber en sabiduría, di el. Así chegamos ao cidadán libre, que é o que se libra da servidumbre espiritual, conquista a soberanía da razón e ten valor para afrontar os perigos. Ben, todo isto que podía multiplicar, as frases están tomadas prácticamente de modo literal da ética española, é unha descripción que pode asumir calquer psicólogo actual. El o que dicía era que temos que buscar a nosa mellor identidade e que eso se fai reforzando a intelixencia a través do estudio, controlando as emocións, o que hoxe chamase xestión das emocións, e cunha actividade continua dirixida pola vontade. Ben, é unha formulación que a psicoloxía actual non dudaría en suscribir. Con isto temos, máis ou menos, contado como chega el a ter, por unha parte, unha teoría social basada na psicoloxía, porque o que facía era estudiar os efectos do engano sobre o cidadán, e, por outra parte, unha teoría do cambio personal absolutamente compatible con tendencias da psicoloxía actual, como son a psicoloxía positiva, que é un estudio das virtudes. Estas son as dúas grandes contribucións no mundo da psicoloxía. Hai unha terceira, da que non falaremos hoxe, que é a tese de doutoramento que fixo en Alemanha, en a que el por primeira vez estuda o galego nun laboratorio. Deso falaremos o día 24. Gustaríame agora, penso que xa é bastante tempo de ir terminando, resumir un pouco as ideas.
Podemos ver a vida de Eloi como unha serie de pasos sucesivos que o levan da aldea, a capital de provincia, a Salamanca, a Madrid, a Bélxica, a París, novamente a Madrid, e despois regresa a Ourense. A todas partes foi levado polo estudio, por algún éxito no estudio. En todas partes. Era un traballador infatigable. En todo ese momento, a súa experiencia vital va convertíndose nun modo de pensar, nun modo de ver as cousas. Pero é un esforzo personal, porque non tiña quen lle ensinar en España. Ben, sucede que todo isto, precisamente por ser un proceso individual, un proceso propio dun home pragmático, sistemático, incansable, nunha sociedade fortemente dividida va producíndolle problemas. E analizando eses problemas encontramos a segunda liña de pensamento, como cambiar unha persona para mellor. Teño que dicir aquí que el chocou cos dous bandos, pero non foi por torpeza, foi porque era profundamente honrado, profundamente honrado. E unha integridade intelectual del é verdadeiramente asombrosa. Se podía resumir todo dicindo que foi un patriota que descubriu que o patriotismo que o rodeaba era unha farsa. Un católico convencido que tivo como modelo intelectual ao enemigo do seu obispo. Un estudiante exemplar que se viu preterido por adversarios inferiores nas oposicións, pero que tiñan mellores apoios. Un espírito profundamente religioso que entendeu o dano que provocara o clericalismo en España. Un cidadán educado nas ideas do centralismo que descubriu o problema das rexións que tiña que solucionarse de outro modo, de modo que foi pola superficie dun coitelo, unha superficie mínima e perigosa entre espacios antagónicos. Se el fora un home superficial, iso non plantearía problemas, simplemente se vendería un dos dous lados. Pero algo fundamental na súa vida é a combinación da apertura a novas ideas, a lealdade aos ideais, o espírito conciliador. Eso levou a unha situación que en algún momento provocou nel momentos da amargura. Entendeu así o valor da psicoloxía para o estudio da vida social, para a mellora da vida personal, máis de 50 anos antes de que chegara a psicoloxía a España. Aplicou na súa propia situación e con eso conseguiu sobrevivir. Deixounos unha mensaxe válida para estes tempos igualmente crispados, de cancelacións, de exclusións. A súa mensaxe é que a liberdade individual é irrenunciable. Non se pode renunciar. A liberdade individual conduce á perfección persoal que debe ser a base de todo cambio social. Todos temos dereito a participar, di el, na vida social, a mellorar. Foi un cidadán exemplar que con palabras de hai máis dun século deixou escrita unha mensaxe que sirve tamén para a nosa época. Ese é o Eloi Luís Andrés que eu quería contar hoxe. Gracias a todos. Eu supoño que as persoas que estades aquí, despois de escoitar isto, algo teredes que dicir. Eu, desde logo, igual non queda moi elegante que faga desde aquí, pero non quero que se baixe Xosé Ramón sen interpelalo, porque este final, este pensar de que case a 100 anos da súa morte e a xa máis de 100 anos de obras súas fundamentais, o terrible que, para min, polo menos, desde un punto de vista meu persoal, pero creo que tamén extensivo colectivamente, pensar que Eloi, e creo que non é un problema de historia ficción, é dicir, hai datos obxectivos que avalan isto que vou dicir agora, creo que tería exactamente os mesmos problemas, exactamente os mesmos a esta altura, despois de que o Estado español se sigue autodenominando como un Estado social e democrático de dereito no artigo 1 da Constitución española, vixente desde o ano 78,
no 18, se non lembro mal, a confesionalidade do Estado, liberdade relixiosa, etc. E tería exactamente os mesmos problemas coa Igrexa, os mesmos problemas na universidade. Realmente é un panorama así con esa perspectiva histórica que nos dá unha excusa dunha biografía concreta dunha persoa tremenda. A ver, eu penso que algo melloramos, é verdade. Penso que si, eu son optimista, creo que a ver, comenzando pola universidade, o estado da universidade na España de fins do século XIX era dramático. El non puido estudar filosofía en Santiago porque non había filosofía en Santiago. Había un curso de 3 meses de duración, o que se chamaba o preparatorio. E o que se estudaba en Salamanca como filosofía non incluía ningunha asignatura de filosofía. Estamos falando de algo tremendo. Era un estado de deprivación, de formación que hoxe podemos ser un pouco máis optimistas. Segundo, o problema da relación coa Igrexa. A ver, hubo no fin do século XIX un intento da Igrexa por abrirse ao liberalismo que foi difícil porque levaban matándose como animais todo o século XIX, hai que dicirlo. Cando un lee os textos de destacados militantes, se fala o mismo de destacados persoeiros da política española, tanto do XIX como do antes da Guerra Civil do 36, queda coa boca aberta e di que estaban buscando matarse. Sinto dicilo, pero é que é a realidade. O propio Unamuno, que era un home dunha grande valía, en algúns momentos o leu e di, pero como é posible que me este dicindo estas cousas? A falta de moderación era terrible. Pero era a herencia dun século XIX no que perdimos o imperio, 400.000 mortos na guerra cos franceses. Despois enviamos non sei cantos a loitar a Portugal nunha guerra que había ali e perdimos 10.000 persoas. Despois, a perda do imperio en América foron outros 400.000 mortos. Despois, as 3 guerras carlistas nas que morreron máis de 500.000 de persoas. Despois chegaron as guerras a de Cuba, Filipinas, o sea, o século XIX foi unha sangría, máis de 30 golpes de Estado. O sea, a herencia daquelo era algo tremendo. Comparado con eso, o que temos hoxe en día é bastante, polo menos morremos de vellos, que é bastante, moita xente morre de vellos. Dicimos que temos unha poboación avellentada, menos mal, porque antes que eran todos novos, pero por exterminio, que era o problema. Claro, a actuación da Igrexa. A Igrexa tiña moitas dificultades para abrirse e dialogar e buscar un espazo común. Creo que nese aspecto tamén mellorou moito a situación. O propio problema do Estado, o problema do Estado, para comparar un pouco, nos anos da restauración, nos que pasou a nenez de Eloi, os dous partidos entendíanse entre eles, turnábanse para poñer o goberno, e o goberno convocaba as eleccións que sempre gañaba. O sea, non se facían primeiro as eleccións e despois se escollía o goberno, non. O goberno convocaba as eleccións unha vez formado e as gañaba sempre por medio do pucherazo. O sea, podemos dicir que hai problemas hoxe, pero o que estamos falando era dunha cousa na que a idea de engaño era parte do sistema ata un nivel verdadeiramente preocupante. Entón, eu non son tan pesimista, entendo que se poden encontrar similitudes, pero sobre todo para min a similitude na que sí que concordo totalmente é no problema da polarización social. A polarización social que impide encontrar un espazo intermedio para construir un proxecto común. Isto é complicadísimo neste momento. A cultura da cancelación, pola que de repente desapareces de todas as librerías, un libro teu, dixeches algo que non se podía dicir, entón desapareces de todas as dun bando determinado. Isto é tremendo. Isto sí que está pasando. O tema das fake news é outro problema grande. O dominio por medio das redes sociais da opinión dos rapaces é un problema grandísimo tamén. Aí sí que eu concordo en que o réxime da mentira sigue funcionando bastante ben.
como dicía él. Mira, é sorprendente o realismo no sentido de o que ve diante é o que lle preocupa. El chega a un pensamento abstracto. Cando ti colles o libro e ves a abstracción, é difícil ver de onde ven, pero ven dun problema real. E ese problema sempre comeza nun punto identificable na súa vida. Esa implicación na realidade, efectivamente, era un problema era un problema porque non era aceptado por todo o mundo que se traballara así. Era un modo de traballo, claro, que diversificaba, habría moitísimo o habano, pero el movíase bastante ben. Cando chegaba a un punto o deixaba o retomaba 2 anos despois. Iso non lle provocou problemas na carreira académica. Hai un testimonio de Ramón Otero Pedrallo que xa dixen que o coñeceu ben. Otero Pedrallo seguía a firma de Eloi Luis André xa a primeiros do século. E nunha das viaxes que fixo Eloi aquí a Verí, estivo en Ourense e encontrouse con Otero Pedrallo. Entón escríbelle nunha carta a Unamuno: hai un grupo de xóvens en Ourense que siguen a miña asignatura, non sei ben por qué. E estaba seguindo os artigos de economía. Entón, Otero o coñecía e despois estivo con ele en Madrid entre 1904 e 1910 continuamente, porque conta historias nas que lle conta cousas, repite frases de Eloi e comentarios privados de Eloi. Entón, Otero, en 1916, asistiu a unha das oposicións a unha cátedra de universidade nas que participou Eloi. E escríbelle nunha carta a nai: Eloi acaba de hacer unas oposiciones a cátedras en las que ha estado magnífico. Le dieron la cátedra a un peludo que tenía 3 amigos en el tribunal. Tal cual, o conta. E noutro sitio di sobre el opositor a cátedras en 1916, Eloi Luis André, podría hacerse un ensayo moi interesante, porque era un tipo que estaba proscrito polos dous bandos, os conservadores, que tiñan unha parte do tribunal, e a outra parte a tiña a Institución Libre de Enseñanza, que foi a que lle impediu chegar á universidade. A Institución Libre de Enseñanza fixolle unha faena enorme cando estaba en Alemania.
Ele estaba traballando con Bund, pediu que lle renovaran a beca, dixeronlle que sí, pero pola súa conta, que non lle daban un peso. El viuse moi apremiado de tempo porque tiña que facer traduccións para conseguir diñeiro para estar ali. Pediu novamente cartos que lle deran para 6 meses, e entón o encargado de resolver eso, podo dicir, o nome era Luis Simarro, gloria da ciencia española, que redactou un informe que está no expediente de Luis André na Junta de Ampliación de Estudios, na que Simarro abertamente di unha cousa que non é certa, pero era unha cousa na que el non podía equivocarse, non podía ser inocente do que dicía, porque Simarro era catedrático de psicoloxía experimental, era o home que sabía máis do tema, e di aí literalmente que o traballo que está facendo Eloi Luis André en Alemania podería terminalo sin ningún problema en Madrid ou en calquer outro lugar, cando el sabía que aquí non había ese tipo de laboratorio. O primeiro laboratorio de fonética experimental, que era no que traballaba el, foi o do Instituto de Estudis Catalans, que foi 2 anos despois, o do Consello, do que despois foi o Consello Superior de Investigacións Científicas, que é do ano 1918 ou algo así. O sea, que non había onde facelo. E Simarro dá o seu dictamen negativo dicindo que o traballo que estaba facendo se podía facer aquí. Simarro podía equivocarse noutras cousas, pero nesa era clarísima a animadversión contra Eloi. Entón, iso foron as cousas que lle impediron chegar a ser catedrático de universidade. Non foi a dispersión, como di Otero Pedrallo, e Otero Pedrallo era un home cunha cabeza asombrosa, unha capacidade maravillosa para sintetizar, para entender as persoas. Eu o recordo paseando pola Rúa do Villar en Santiago, é unha persona magnánima, Otero. Pois, como di el, estuvo formidable de saber. Para impresionar a Otero tiña que ser realmente algo notable escoitar falar a Eloi. Foi a polarización o que o deixou fora. Pero sí que, sobre todo, me impresiona un pouco a colación do que falábamos agora desas dificultades que el tivo para acceder á cátedra, que sí que creo que veñen moi dadas por esta cuestión, e creo que basicamente ao final co que me quedo de todo este personaxe é un pouco co que eu considero máis difícil de alcanzar, que é a coherencia. Eu creo que foi unha persona extremadamente coherente nun tempo ou en cualquera, porque a coherencia, xa digo, para min é moi difícil, incluso con nos mesmos, e sobre todo, canto máis sabes, máis manterte coherente co que vas aprendendo, e creo que quizáis moitas das cousas que el viviu, aunque non sexan no mesmo nivel, creo que seguirían preocupándolle hoxe, sen ningunha dúbida, aínda que sexa noutro nivel, non tan extremo, pero sí creo que o problema, como falábamos antes do illamento dos transportes, a educación sigue tendo ese problema de falta de aprendizaxe técnico, as persoas seguimos elixindo carreiras sen saber o que son realmente hasta que non estamos aí. Creo que moitos destes problemas seguiría hoxe abordándoos, pero, sobre todo, a min o que máis me impresiona quizáis é o máis difícil, non? Que é esa coherencia, sabendo que vas a perder sendo coherente, non? E el gañou con iso, penso eu. Sí, eso, eu dixen que era, o seu problema non foi de torpeza, foi de honradez. A coherencia ten moito que ver coa honradez. É imposible ser coherente se non tes unha idea clara e a respetas. El era un home de creencias firmes. Xa dicen que unha parte importante para entender a Eloi, e sei que hoxe non é unha idea popular a que vou dicir, el era un home fundamente religioso. Nunca renunciou ao seu ideal religioso. Aínda que el encontrara problemas no que facía a Igrexa, el continuaba coas súas ideas. El foi un home extremadamente leal a todo. E claro, eso no momento non produce simpatías, porque a conveniencia dá moitos máis réditos na vida pública que a honradez. Claro, nun mundo tremendamente corrupto como o que lle tocou vivir, eso, claro, levaba a isolamento, inevitablemente. Leendo agora, sorprende como puido pasar toda a vida recibindo as presións que recibiu. Por exemplo, despois de publicar o Histrionismo Español,
os xornais católicos deixaron de publicar cousas dele. O que aparecía anteriormente en 15, de repente aparecía en 1. El anteriormente tiña abertas todas as portas, tiña pechados os dos outros, pero de repente quedou sin ecos en ningún lado. Pero el continuou adiante. Creo que iso ten moito que ver con ter unha moralidade ben formada, sentida con sinceridade, e que iso, independentemente das nosas ideas actuais ou das que teña cada un sobre a religión, a el deulle a religión. É un cidadán do outro século, pero o seu exemplo é válido precisamente por eso. Unha boa formación moral, que é algo que sí que é un problema serio hoxe en día, desde o meu punto de vista como psicólogo. Encontro-me cunha parte enorme do que teño na consulta, é un problema de mala formación moral. Moral, saben, no todos os filósofos, é o tratado do mellor comportamento posible. Aprender a comportarse é algo que aprendemos dos demais. El aprendeu no ben. Hoxe en día sí vexo que a educación ten unha serie de problemas semellantes aos que había entón, pero hai outro máis grande todavía. É unha falta de dirección espiritual, non no sentido religioso da palabra, ou sí, depende das conviccións de cada un, pero unha dirección que leve á formación dunha mentalidade cunha serie de valores claros que permitan dirixir o comportamento. El tiña eso e mantivo toda a vida. Quería dicir unha última cousiña. En varios libros dice que el non volveu a Vilar de Vós desde non sei que ano, é mentira, teño que dicilo. 4 semanas antes de morrer gravemente enfermo no mes de abril do ano 1935 veu pasar a Vilar de Vós unha semana, morreu un mes despois, no mes de maio, pero veu aquí a despedirse da súa terra, dos seus paisanos, e quería dicilo porque tamén neso foi dunha lealtade exemplar a todo.